Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos a Sempre en Galicia, este programa do Patronato da Cultura Galega que conta con os auspicios da Xunta de Galicia. Temos un tempo, 19 grados, creo que está un pouco máis frío, non? Pero dice que así di meteoroloxía. Posibilidades de chubasco, moito vento pola tarde. En Santiago de Compostela, 24 grados, estánse acercando o verano, Está soleado na capital de Galicia. Empezamos con esta cantía que precisamente ten que ver con Santiago. Neste mes de abril cúmprense 50 anos da morte de Ramón. Neste mes de abril cúmprense 50 anos da morte de Ramón Otero Pedrallo. O seu maxisterio non se contivo nunca dentro das 4 paredes dunha aula. Tiña como aula magna o mesmo corazón de Galicia. Por eso a posición de Otero Pedrallo na tradición galega é singular. El recibe dende moi neno o impulso do rexurdimento, pero il vai máis alá, dalle outra estrutura e pretende mostralo na ampla e diversa cultura europea. Como membro de Nós e do Seminario de Estudios Galegos, participa en ese proxecto de país, capaz de explicar o que é Galicia dende o interior, pero tamén dende o exterior. Otero Pedrallo non é só unha figura do pasado, é unha figura presencial que continúa a ordenar o noso imaginario colectivo. Toda a súa obra inmensa responde a unha idea central: Galicia como territorio de seu, como sistema único de relacións xeográficas, históricas e culturais.
Pero, sin embargo, non debemos caer na tentación de convertir a figura de Otero Pedrallo en unha peza de museo, porque a súa vixencia reside, entre outros valores, en que a súa obra permite pensar na realidade galega dende a complexidade que supón construir unha identidade asentada na lingua e na cultura. Durante moitos anos, Otero Pedrallo foi percibido como unha figura patriarcal que encarnaba unha Galicia culta e consciente de sí mesma, porque se sustentaba na cultura e no idioma. Sin embargo, hoxe, esa función de guía e de exemplo de intelectual total sigue a ter sentido, pero como punto de encontro colectivo. O consenso institucional arredor da súa figura está visible na declaración de Ano Oteriano. Pero reivindicar Otero Pedrallo implica incorporalo a unha conversa que continúa aínda hoxe e que debe achegarse a uns marcos comuns indispensables sobre o país e para o país. Sempre, pois claro está, por enribas das ideoloxías concretas. Hai elementos, amigos, abondos para o seu pensamento. Ideas como esa idea de unha Galicia como realidade lingüística, cultural e tamén política, pero sempre aberta a Europa. Se Galicia quere seguir pensando en si mesma e con altas miras, Pedrallo continúa a ser unha das súas mellores ferramentas, pero ollo, non é a única, por certo, porque aí están tamén os compromisos de Castelao e dos intelectuales do Seminario de Estudios Galegos, pero sí é unha das máis fondas e vizosas. Por iso, medio século despois do seu pasamento de nos depende que dentro de 50 anos esteamos máis cerca de ese país que soñou e defendeu Ramón Otero Pedrallo.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, estamos intentando ter unha comunicación con Santiago de Compostela porque aí vai a estar con nós Rosario Álvarez, que é a presidenta do Consello de Cultura Galega. O interés que temos por falar con Rosario non é outro máis que mostrarlle o noso cariño por ese recibimento que se nos fixo, que ela mismo se nos fixo aí en Ourense, é onde estuvo sempre a carón de nós en esa entrega dos premios Galicia Cultura. Rosario é unha muller entregada por completo na súa vida as letras e a filosofía da nosa terra galega. Ela merece todo o noso cariño e, polo tanto, estamos intentando ver se somos capaces de ter unha charla con ela, porque sería interesante que nos comentara, dado que vai haber dúas celebracións moi importantes ao longo deste mes, como é precisamente o que lles comentábamos no noso editorial, o ano teriano, pero tamén xa está cerca maio, maio, o 17 de maio celébrase o Día das Letras Galegas, que este ano vai a estar dedicado a unha periodista do Nordés, da cadena Seira e tamén da Radio Galega, que se chama Begoña Camaño Rascado, unha activista, unha muller xoven que morreu moi nova. Bueno, e agora que a Real Academia Galega intentou, fixo posible que se dedicara o Día das Letras Galegas, mentras as nosas compañeiras siguen buscando. Coméntolle máis algo de esta Rosa Álvarez Blanco. Naceu en Pontevedra, ten varios libros publicados, todos eles, fíxense ben, todos eles dedicado á lengua galega, á gramática galega, e moitos destes libros que ela publicou son libros de texto para secundaria nos liceos de Galicia. Vamos a ver se somos capaces, pero senón xa lle expliquei un pouquiño en que consentía isto. Alá, rodeada de xente da cultura, aí en Ourense, onde estuvemos, a miña compañeira Ana estuvo incluso comendo con ela, invitoume a min tamén, pero eu estaba xa por Carballo. É moi cariñosa, é unha muller moi cariñosa, anduvo polo patronato en certa ocasión. E, bueno, xa saben vostedes que había varios candidatos para o Día das Letras Galegas, non? Entre eles Antón Tobar, o orensano Antón Tobar, e Gonzalo Garcés, que é periodista, un coruñés, Enrique Labarta Pose, que é considerado o poeta, o Quevedo galego. Bueno, pero, sin embargo, esta vez adícaselle a Begoña Camaño. É interesante conocer a figura de Begoña Camaño polo interés que tuvo ela, non só dentro da radio, feito de participar en programas culturais, senón tamén como sindicalista. Ela foi unha muller que intentou achegar aos empregados da radio en un solo comité, en un solo centro sindical. Bueno, tampouco escribiu moito, Begoña, porque ten dos libros importantes, Pel con Pel, que é un libriño de poemas, e Morgana en Esmelle, outro libro dela. Queríamos tamén preguntarlle a Rosario, se somos posibles e capaces de intentar esta comunicación, queríamos preguntar que foi o que pasou con Xosé Manuel Núñez Seixas, que despois de 8 anos de estar no Consello de Cultura deixou de formar parte dele, pero non, todo isto temos que intentar, se non é hoxe, será outro día, a falar con esta muller que é licenciada de doutorada en Filosofía e Letras, catedrática da área de Filoloxía Galega e Portuguesa. Rosario é tamén especialista en gramática e variación da lingua galega,
presidenta, como lle digo, do Consello de Cultura Galega e ademais membro da Real Academia. Seguimos intentando ter esta comunicación con Rosario. Contolle máis sobre o Día das Letras Galegas. Ao parecer tamén xa o patronato está preparando todo para que ese día non quede no olvido, como todos os anos. Vai a ser o xoves 21, porque acércanse as fechas aos domingos e o patronato esos días non só de actividade. Tamén o patronato, xa recordo, que vai a celebrar os seus 62 anos de vida. Como pasa o tempo, non? O patronato ten 62 anos e vai a celebrar con un lunch aniversario ali na súa sede. Bueno, comentáballes, o Día das Letras Galegas dedicada a esta muller de Vigo, unha muller que empezou a traballar moi noviña na radio, periodista, Radio Nordeste, que é da cadena SER, e despois pasou á Radio Galega. Unha vez na Radio Galega, pois foi posible que ela se achegara a cultura da nosa terra e fixera algo posible. Vamos a escoitar un tema musical. Campanas de Bastavales, cando vos ollo tocar, morrome de soidade. Cando vos ollo tocar, campaniñas, campaniñas, cando vos ollo tocar, campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos ollo, penso que por min chamades. Cando de lonxe vos ollo, penso que por min chamades. E das entrañas me dollo. Dollome de dor ferida, cantes tiña vida inteira. Dollome de dor ferida, cantes tiña vida inteira. E hoxe teño media vida. Solo media me deixaron, os que dalo me trouxeron. Solo media me deixaron, os que dalo me trouxeron. Os que dalo me roubaron. Traidores, hai uns amores toliños. Non me roubaron traidores, hai uns amores toliños. Uns toliños amores. Cos amores xa fuxiron, as soidades viñeron. Cos amores xa fuxiron, as soidades viñeron. De pena me consumiron. Campanas de Bastavales, cando vos ollo tocar, morrome de soidades. Bueno, o sacrificio parece que dou resultado, ¿verdad? Porque por fin podemos comunicarnos con Santiago de Compostela, con Galicia. Alá está Rosario Álvarez Blanco, que, como lles dicía antes, é licenciada e doutorada en Filoloxía e de Letras, catedrática de área de Filoloxía Galega e Portuguesa. Rosario é tamén especialista en gramática e variación da lingua galega, presidenta do Consello de Cultura Galega e membro da Real Academia Galega. Poucas mulleres teñen tantos títulos como Rosario. Moi bons días, Rosario. Bo día de Santiago de Compostela. Rosario, como é posible que con tantas carreiras poideras vivir? Bueno, pues vivo, espero seguir vivindo e ben, moi satisfeita porque cando un traballa naquilo que apaixona
Dime, Rosario, que che pareceu aquel acto en Ourense onde fomos recibir o Premio Galicia Cultura? Que che pareceu todo eso? A ver, o acto creo que foi magnífico, porque tamén naquel lugar tan maravilloso, ali en Santo Estevo, na beira do río Xil, tan cargado de historia, de lembranzas, de simbolismo, e o acto creo que tamén estivo moi ben levado realmente, combinando pois a vosa presenza de todos os premiados con aquela música, bueno, creo que realmente foi magnífico, sí. Rosario, o Concello ten como fin a defensa e promoción da nosa cultura, verdad? Tendo en conta que este ano cúmplense anos da morte de Otero Pedrallo, como está moi cerca tamén, comentaba fai un pouquiño cos nosos ointes, ese 17 de maio, Día das Letras Galegas, está traballando en conxunto coa Concellería de Cultura, o Consello de Cultura? Bueno, nos traballamos de maneira coordinada con todo o ecosistema cultural galego, dentro e fora de Galicia. Que cando nos se nos di que temos como misión a defensa e promoción dos valores culturais do pobo galego, eu sempre saliento que non se di de Galicia, dice do pobo galego, e o pobo galego habita onde habita. Tamén en Montevideo. Claro que sí. Pero si efectivamente nos traballamos moi coordinados con outros, pero temos a nosa propia liña propia. Sí. Rosario, como recibiches a noticia de que Begoña Camaño fora eleta para o Día das Letras Galegas? Bueno, con moita alegría. Eu son membro da Real Academia Galega, por lo tanto, foi unha das votantes da candidatura de Begoña Camaño. Quer dizer que nós temos que ir terciando pois que sexan homes, que sexan mulleres máis recentes, máis antigos, de distintos tipos de estilos literarios ou de contribucións ás letras diferentes, non? E entón, neste caso, pois Begoña, a muller nova que morreu na flor da vida, que era unha xornalista moi coñecida, moi reivindicativa tamén da redor do futuro, do presente e futuro da lingua e da cultura galega, pois que ademais se revelou nos últimos anos como unha prosista maravillosa, moi recoñecida, moi premiada, moi aceptada polos públicos, unha muller que ademais tiña un gran atractivo persoal, físico, pero non só. Ela provocou unha oleada de conmoción en Galicia cando morreu. Bueno, pois que imos con moita ilusión este ano reivindicando a figura de Begoña Camaño, feminista, antimilitarista, unha gran escritora, unha cidadá moi entregada ás súas causas, sí. E tamén sindicalista, non? Sí, claro. É dicir, que tocaba todos os paus dentro dunha armonía firme nas súas reivindicacións, pero ao mesmo tempo sempre amiga do plural, do comunitario, do que se fai a moitas mans, non? Que realmente é unha personalidade moi atractiva tamén para presentar como emblema da cultura galega contemporánea. Pero non me podes negar, Rosario, que foi unha sorpresa, non? Ti dixeches mai un anaquiño que foches unha das mulleres que votaches por Begoña, pero non foche a única, porque Ledo Andión, Chus Pato, Ana Romaní tamén a votaron. No, claro, saiu moi gañadora. Polas mulleres, sobre todo. Non só. Había tamén homes votando por Begoña Camaño. Sí, non. Non éramos só as mulleres da Academia. De feito, na Academia non existe unha confrontación de xéneros. No, claro que non. Acostumamos a ter consensos entre nós. Era unha broma que eu dicía, porque tamén hai xente que o merece moito, Gonzalo de Garcés, Labarta Pose, verdad? Sí, claro. Bueno, eran algunhas das candidaturas que había, pero cada ano só hai unha persoa. Claro que Quer dizer que terán o seu momento, sen dúbida, son grandes candidatos.
Pero tampouco son os únicos. Claro. E como vai levar este 17 de maio o Consello de Cultura? Pois o Consello da Cultura Galega, traballa todo o ano na personalidade que foi elegida, que sexa homenaxeada, non? Pero en concreto agora no mes de maio, pois o día 5 imos facer unha rolda de prensa en Vigo para anunciar o concerto das letras. Que é un gran concerto que se celebra todos os anos de véspera. Quer decir que nós o propio día das letras o Consello non ten programación. Nós poñémonos na fila detrás da Real Academia Galega. Pero sí que imos facer a festa de véspera, como son as boas festas. Claro. Non? Entón, o día anterior imos ir a Vigo a facer o concerto. E antes, pois, publicaremos o día 8, imos presentar o libro de homenaxe que todos os anos facemos para a persoa homenaxeada das letras galegas. Que pasou con Xosé Manuel Núñez Seixas, que abandonou o Consello de Cultura? Pois no Consello da Cultura todos os postos son moi limitados no tempo. Decir, non é que el abandonase por ningún problema, sino que se lle acabou o tempo. Nos este ano estamos todos os anos pares nos renovamos parcialmente. Pero este ano toca a renovación de moitos membros do plenario. Algúns xa renovaron no 12 de marzo, os outros tocaba renovar agora, o día 23, e o día 27 de maio escollerase a nova presidencia. Rosario, o meu tempo tamén acaba. Claro. Tes varios libros publicados, todos eles casualmente refírense á lingua e á literatura de Galicia. E moitos deles, se os contei antes aos meus escoitas, son libros de texto para secundaria, verdad? No meu caso? Sí. Sí, porque hai que facer de todo, quero decir, a medida que vai habendo máis xente formada, máis xente especializada e tal, tamén imos diversificando, pero si eu son lingüista, eu son do Instituto da Lingua Galega, eu realmente o meu traballo é un traballo dentro da Universidade de Santiago de Compostela, e levo toda a vida dedicada efectivamente pois a lingüística galega, tanto do galego contemporáneo como da historia do galego, moi enfocada a cara a gramática e cara a dialectoloxía. E entón, claro, a miña produción vai nese camiño. Eu é do que sei, do que podo escribir con unha certa autoridade. Procuro non ser ousada escribindo do que non sei. Claro. Sin embargo, escribiches un libro, unha biografía de Aires Núñez, non? Bueno, non, de Aires Núñez, non. Propiamente o que fixen foi prologar e presentar unha edición moderna da obra de Tavani. De Tavani tamén eu desde o punto de vista da lingüística, posto que Tavani o facía máis desde o punto de vista da historia literaria. Eu tive unha moi boa relación con Tavani e con Lanciani, un matrimonio de xenios italianos que se dedicaron como a ninguén pois ao estudo da nosa literatura medieval. Dúas persoas moi recoñecidas do noso ámbito, maravillosas persoas ademais, que se dedicaron moito a Galicia, que foron as dúas membros ademais de honra da Real Academia Galega, etc. Pero eu aí pois con Bepi Tavani pois puxen a parte lingüística apoiando a súa parte literaria, pero non fixen biografía. Fai algún tempo anduveches por Montevideo, estuveches no Patronato, donde realmente deixaches unha estampa de muller aberta, entre todos os socios, como me contan as compañeiras. Que che parece a labor do Patronato?
Me parece extraordinario, é dicir, que, a ver, vos estades aí e pensades que nós non pensamos en vos, pero sí que vos temos aí continuamente, sempre como referentes, sempre celebrando os vosos aniversarios, as vosas, este ano mesmo, no día que facía anos, sempre en Galicia, nos fixemos un acto na nosa biblioteca, con público, con palabras de distintas persoas, vos mesmos entrevistes con un saúda dende Montevideo que foi moi apreciado, moi aplaudido por nós, sí. E cando volves? Tedes moito recoñecemento aquí en Galicia. E cando volves por aquí, Rosario? Xa quixera. O que pasa que agora o abandonar tamén a presidencia é máis complicado, pero bueno, pode haber outro tipo de opcións que non sexan esta, pero de feito creo que cando estiven eu aínda non era presidenta. Quer dicir que estiven realmente levada pola lingüística porque estaba en Buenos Aires. Claro. Nun congreso ou algo polo estilo e dixo, non, teño que ir a Montevideo. Bueno, e a la FUN, efectivamente. Pero xa hai anos disto, sí. Bueno, Rosario, foi un enorme placer falar contigo. Moitas gracias por todo o que fixeches por sempre en Galicia. Non só en Santiago, senón tamén en Ourense. Estamos verdadeiramente moi agradecidos. Tamén a todo o goberno galego porque se portou con nós dunha forma moi maravillosa. E que capaz non merecíamos, ou sí, despois desos 75 anos, despois deses 75 anos na defensa dos valores culturais da nosa terra dende tan lonxe, dende 13.000 kilómetros de distancia. Moitísimas gracias, e non será a última vez que te chamemos, Espero que non. Xa tendes o meu teléfono, estou a vosso dispor para o que irades. Da igual que sexa presidenta como que non. Este é o meu teléfono particular. Polo tanto, sabedes que aquí tendes sempre alguén que estará aberta a recibirvos e a facer o que vos necesitades que faga. Moitas gracias, Rosario, moitas gracias. Vamos a escoitar un tema... Unha aperta moi grande. Tamén para ti. Teño un amor en Rianxo e outro en Vila García para ver os meus amores teño que cruzar la ría teño que cruzar la ría teño que cruzar la ría teño un amor en Rianxo e outro en Vila García. Non lle temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que o vento mareiro dá mellor navegar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas e a lúa darlle bicos ao mar. Levaille no teu peteiro, gaigotiña boa boa, levaille no teu peteiro unha cantiga de amores, o meu amor rianxeiro, o meu amor rianxeiro, o meu amor rianxeiro, gaigotiña boa boa, levaille no teu peteiro. Non lle temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que o vento mareiro dá mellor navegar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas e a lúa darlle bicos ao mar. Donado meu corazón, Galicia miña terriña, donado meu corazón, quen te non quere
garimosa. Hei de buscar polo mundo unha muller garimosa que teña tres cousas máis: rica, discreta e fermosa. Rica, discreta e fermosa. Rica, discreta e fermosa. Hei de buscar polo mundo unha muller garimosa. Non lle temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que o vento mareiro dá mellor navegar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas e a lúa. Darlle bicos ao mar. Bonita canción, eh? Vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia, que recolliu a nosa compañeira Francis, e que vamos a empezar por isto. Acordo de cooperación entre o Centro Dramático Galego e o Teatro Nacional San João de Portugal. O Centro Dramático Galego e o Teatro Nacional São João asinaron o pasado 17 de abril un protocolo de cooperación que reforza a conexión das artes escénicas galegas e portuguesas. O acordo compromete o desenvolvemento de accións conxuntas a nivel de produción e exhibición de espectáculos de teatro, así como no eido cultural, educativo e formativo. Así pois, o Centro Dramático Galego e a estrutura escénica lusa, considerada unha das máis importantes do país, desenvolverán proxectos escénicos comuns ao longo dos vindeiros 4 anos. Este acordo reforza a colaboración entre as dúas institucións con vista á promoción das linguas. Bueno, no ano oteriano publícanse 6 audios inéditos de Ramón Otero Pedrallo. O Consello da Cultura Galega publica en rexistro aberto sonoros de varios das súas intervencións en público na Argentina. Trátase de 6 audios inéditos de Otero Pedrallo gravados en Buenos Aires nese ano. Estos documentos sonoros, coa súa voz, aínda inéditos, preservados no Arquivo Sonoro de Galicia, corresponden a esa viaxe que fixo a Argentina nese ano 1959, onde foi o convidado de honra do Centro Galego de Buenos Aires e participou en numerosos eventos das Xornadas Patrióticas Galegas. Bueno, don Ramón Otero Pedrallo, despois deste ano 1959, ese mismo ano veu tamén a Montevideo, estuvo no Centro Galego, eh? A Mostra de Teatro, a Mostra de Teatro Universitario achega 20 compañías a Ourense. Ourense acolle desde o pasado xoves 23 de abril e ata o día 8 de maio a 31ª edición da Mostra Internacional de Teatro Universitario. Unha vintena de compañías de diferentes países participan da cita, que se desenvolve baixo o lema O espazo que ti habitas. Mira, as 501 cantigas de amigo, galego-portuguesas, claro, xa teñen o seu libro. O proxecto de investigación Universo Cantigas, que dende o ano 2010 traballa no estudo e edición das case 1.700 cantigas medievais, acaba de publicar o seu segundo volume titulado Universo Cantigas, Cantigas de Amigo. Este volume dá continuidade á serie iniciada en abril de 2025 coa primeira entrega, que estivo centrada nas cantigas de amor da poesía galego-portuguesa medieval. As cantigas de amigo son un xénero único destas terras, porque ningunha das grandes líricas romanas ten ese xénero de cantiga de amigo, a chamada canción de muller. Por iso é tan identitaria e foi a que inspirou toda a poesía neotrovadoresca galega. Os premios Follas Novas anuncian as obras finalistas na súa edición de 2026. Os premios Follas Novas do libro galego renovan imaxe e formato de xurado nesta nova edición. Os premios están organizados pola Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, a Asociación Galega de Editoras e a Federación de Librarías de Galicia. Nesta edición chegan a final alrededor de 40 escritores, tradutores e ilustradores, xunto con máis de 20 editoriais. Que bárbaro. A editorial Galaxia,
con 8 obras finalistas e a máis presente neste listado de libros do ano 2025. Tras dela, con 6 obras, está a produción editorial de Edicións Xerais e segue como editorial máis presente na selección de obras finalistas a editorial Calandraca. Só nas categorías de libro de poesía e libro mellor editado non están presentes as publicacións destas 3 grandes editoras. Outras moitas editoriais teñen presenza ata completar as 20 mencionadas na lista de finalistas. Os galardóns, como ven sendo tradicional, coñeceranse na gala de entrega que terá lugar o vindeiro 9 de maio no Teatro Principal de Santiago de Compostela. Bueno, agora que facemos? Vamos ás novas da colectividade? As novas da colectividade. Tedes por aí a man? Sí? Pois veña, contanos. Moi a man. As novas da colectividade son as 3 primeiras da delegación da Xunta de Galicia. Eso é. Así pois que, para calquera delas, por máis información, consultar na oficina da delegación na Rúa Maldonado 1045. Seguen abertas as inscricións para as becas Excelencia Mocidade Exterior para que as mozas e os mozos galegos menores de 40 anos que xa teñan un título e non sexan residentes en España poidan cursar un máster en calquera das 3 universidades galegas. Son 250 becas. Que bárbaro, O prazo vence nesta próxima semana, así que estade atentos, o vindeiro xoves 30 de abril. Tamén segue aberto o programa Conecta con Galicia no Camiño 2026. Trátase de 100 prazas para mozas e mozos de orixe galega ou descendentes de persoas emigrantes galegas que residan no exterior, empadronados en Galicia e que teñan entre 18 e 21 anos. O programa ten por finalidade facilitar aos participantes o enriquecemento persoal facendo actividades para procurar un maior coñecemento da realidade de Galicia. Fan o Camiño de Santiago, distintos tramos, ata completar os 100 kilómetros chegando a Santiago de Compostela. E tamén fan outras actividades complementarias. Bueno. O prazo tamén vence o vindeiro xoves 30 de abril. E a terceira nova é o programa Conecta co Voluntariado en Galicia, que outorga 40 plazas a mocidade tamén de orixe galega residente no estranxeiro para coñecer a realidade de Galicia. Teñen que facer un traballo relacionado co patrimonio natural e cultural de Galicia. Os requisitos son ter entre 22 e 30 anos, nacionalidade española e orixe galega ou ser descendente dunha persoa emigrante galega que resida no exterior. Tamén estar empadronado en Galicia, por suposto. O prazo vence o día luns 4 de maio, non mañá, o seguinte lunes. Hai elección no Consello de Residentes Españoles, non? Tenemos eleccións no CRE o día sábado 9 de maio. Pódese votar de maneira presencial no consulado. Iso é no horario das 10 ás 19 horas. Teñen que levar o DNI ou o pasaporte. Tamén é posible votar por correo, pero tendo en conta que a solicitude firmada e acompañada da fotocopia do DNI ou do pasaporte español ten que chegar ao consulado polo menos 3 días antes do acto electoral, para que a oficina teña tempo para enviar o material para o voto. Claro. Hai 4 listas. A número 169, cuya titular é Shirley Estevez Rodríguez, a número 2, encabezada por Vicenta González Ruiz, a número 7, de Beatriz Doldán Montes, e a número 5, con Jorge Torres Canta la Piedra como titular. Francis, falabas antes de unha copia ou co DNI, pero o DNI español, DNI español? Claro, hai que aclarar eso, porque de pronto van ca cédula de aquí pensando que eso lle sirve. Acá non dicimos DNI, claro, nos dicimos cédula de identidad. Bueno, sí.
Pero non, por suposto que ten que ser toda documentación española. Toda documentación española. Que máis hai? E temos tamén que dicir, por último, que no Miradoiro da Intendencia de Montevideo o vindeiro mércores 29 de abril, o vindeiro mércores desta semana, a 6 da tarde, inaugúrase unha mostra chamada Galicia Bella. É unha mostra fotográfica, unha selección de 46 fotos que amosan paisaxes, camiños e tradicións de Galicia. Sí. Participarán os grupos folclóricos da colectividade das instituciones galegas e a conselleira de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia, señora Fabiola Martínez, estará presente nesa inauguración. Esta mostra ten entrada libre para todo o público e estará hasta o día 29 de maio. Bueno, agora vamos ricas do patronato, non? Agora temos as novas do patronato. Seguen abertas as inscricións para os cursos 2026, cursos que, como sabedes, son de balde. Só hai que ser socio do patronato. Claro. A maioría comezou, pero iso non é ningún impedimento porque podedes empezar igualmente sen ningún problema. Os cursos son os luns teatro e historia, os martes óleo e fotografía, os mércores coro e galego, os xoves baile crioulo, canto e percusión e danza galega, os venres tango, literatura e contacontos, todos dentro do horario do patronato, desde as 3:30 da tarde ás 7:30 nese rango de horario. Xa empezou a clases de tango, sí? A clase de tango empezou e ten xente. Sí, empezou e o profesor está moi entusiasmado co taller. Bueno, pois mellor, sí. Que máis, Francis? Temos tamén que no noso salón principal segue expoñéndose unha pequena mostra do Día das Letras Galegas. Das artes, non? O Día das Artes Galegas, quedei coas letras. O Día das Artes Galegas, que conta un pouco a vida e a trayectoria do homenaxeado deste ano, José Suárez, un fotógrafo galego nado en Pontevedra, do que exhibimos algunha das súas fotos. A mostra permanecerá exposta hasta o vindeiro xoves 30. E tamén estamos a preparar agora sí o Día das Letras Galegas, homenaxeando este ano a escritora e xornalista Begoña Camaño, como ven falaches na entrevista con Rosario. Celebrarase no patronato o día xoves 21 de maio. E por último, temos que dicir que o patronato celebra os seus primeiros 62 anos de vida, cun lancha aniversario. Este será o día sábado 27 de xuño. Anotades. Sábado 27 de xuño. O tique pode pagarse en dúas cotas. Una no mes de maio e outra no mes de xuño. Claro, ou ao contado tamén, non? Como querades. Bueno, moi ben. Vamos a música, parece. Vamos a música. Sombrío na mañanciña, co traballo facemos a luz do día, co traballo traemos a luz do día. Baixo esta noite está o mar baleiro, o asuoro enchemos os mariñeiros, o asuoro enchemos os mariñeiros.
as mans vacías, as redes son do seu dono, as mans son miñas, as redes son do seu dono, mas as mans son miñas. Cando será a terra para os seus fillos, suas a barca e as redes, e o mar seu amigo. Suas a barca e as redes, e o mar seu amigo. Baixo esta noite está o mar baleiro, quase o ouro enchemos os mariñeiros, quase o ouro enchemos os mariñeiros. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigo, no noso corruncho de hoxe continuaremos falando do prodixio que ten a nosa terriña, pois Galicia, ademais de ciudades fermosas, paisaxes, natureza e maxia, tamén ten feitos e cousas extraordinarias como a maior colección de aciveches do mundo. Imos dicir primeiro que o aciveche é o azabache, claro, por se alguén non o entende. É o azabache. A cidade de Pontevedra posúe o casco histórico máis interesante de Galicia tras o de Compostela, que xa é moito dicir, pero ten ademais un importante museo provincial, un dos máis importantes de Galicia. Para visitalo hai que percorrer os 6 edificios cos que conta repartidos polo seu centro histórico con diversas exposicións en cada un. Entre moitas outras excelencias, este museo garda unha ampla colección de aciveches que é o máis grande do mundo. Trátase de 300 pezas realizadas en Santiago de Compostela, datadas entre o século XVI e XX, as que ali se expón. O aciveche é un material moi frágil, polo que a súa extracción sempre foi artesanal e a súa talla difícil
o tentar esculpir figuras moi detalladas, pero pola súa gran beleza emprégase en xoiería na realización de anéis, colares xunto con madeiras nobres e pedras preciosas. Bueno, para que se forme o aciveche é necesario que se dean unhas condicións climáticas, botánicas e xeolóxicas moi particulares que só confluíron durante o período xurásico. Estas condicións tan especiais só se deron en 3 puntos de todo o planeta, con algunhas variacións en canto á especie botánica da madeira fosilizada e a orixe do hidrocarburo que impregnou esa madeira. Estes lugares foron a Cornilla Cantábrica, concretamente no concello de Villa Viciosa no Principado de Asturias, o condado de York en Inglaterra e a rexión de Licia en Turquía, aínda que só aparece con boa calidade en Asturias e Inglaterra, procedente de fósiles con 70 millóns de anos de antigüidade. Os aciveches formados nestas localizacións comparten unha serie de características que os fan especiais e os diferencian totalmente do resto dos carbóns, que non son aciveches, é dicir, dos lignitos cos que tradicionalmente se asocia o aciveche de maneira incorrecta. As diferenzas entre o aciveche e o lignito son patentes cando se observan baixo o microscopio e examínanse os resultados dos análisis químicos de ambos os dous materiales. O lignito é un carbón abundante de moi baixo rango que, a pesar de ter un aspecto físico parecido ao aciveche, a súa composición química é moi diferente e co paso do tempo degrádase. Bueno, pois se queredes adquirir unha xoia elaborada con verdadeiro aciveche, daremos vos tres claves para recoñecelo fronte a posibles imitacións. A primeira, o aciveche ten un material opaco, xa que a luz non pasa a través del, polo que a súa cor é totalmente negra e moi brillante. A segunda, hai que notar que sexa un material moi lixeiro, cálido e suave ao tacto. Se pesa ou está frío, non é aciveche. A terceira, deslizando suavemente a uña pola súa superficie, esta debe presentarse totalmente lisa e moi escorregadiza. A este negro mineral, que xa era coñecido na prehistoria, como dixemos, atribúense desde os tempos de Aristóteles propiedades medicinais, defensivas e mesmo quiromáticas. En Galicia, o aciveche ten unha gran simboloxía. Está considerado como o talismán do peregrino durante o Camiño de Santiago. Ademais, é o material co que xeralmente está feita a figa, un amuleto tradicional de protección con forma de man pechada co polgar, asomando entre os dedos índice e medio, utilizado para escorrentar o mal de ollo, a envexa e a mala sorte. Na lírica popular hai moitos versos que lle fan referencia a este. Levas a figa de azabache contra o mal de ollo e o aire, para que te coido o apóstolo no teu longo camiñar. Tamén se utiliza para o bordado de pezas de gala no traxe tradicional galego. A continuación, escoitaremos xustamente a canción Figa polo grupo Tanxugueiras. Nunca cuspas cara arriba, que todo ten de caer, para falar faltas doutros, ningunha antía de haber. Marmura sempre de min, marmuras de min e doutros, no inferno tes unha cama, para te deitar un pouco. Atende do teu primeiro que nunca se perde o ingenio, perdese por marmurar, da vida de cada quen, perdese por marmurar. Foi todo por hoxe, amigos. Volvemos o domingo ás 9 da mañán aquí en Sempre en Galicia, o programa máis bello da colectividade, o máis bello do mundo falado enteiramente en idioma galego. Hasta o domingo que ven. Ata o domingo.
sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.